que entrou no baile. Por esa que entrou agora. Hoxe temos connosco a Alba López Álvarez, guionista da serie documental Se canto é porque quero, adicada ao Día das Letras Galegas 2025 e producida pola Real Academia Galega, onde se homenaxea as figuras das cantareiras. Benvenida ás Ondas do Cruceiro, o noso podcast. Albas, imos comenzar falando sobre como foi o proceso de sacar adiante este documental. Por que o documental se chama Se canto é porque quero? De quen foi a idea? Como xurdiu? Bueno, hola, moitísimas grazas por invitarme ao voso podcast e nada, pois o documental chamase Se canto é porque quero, porque Se canto é porque quero é unha copla, non sei se sabedes o que é unha copla, nas cantigas galegas cada un dos versos son coplas. Entón, Se canto é porque quero é a copla dunha cantiga, unha cantiga que aparece no Cancioneiro Popular Galego, que é este libro que fixo Dorocé Xúbar e Antón Santamarina, no que foron recollendo cantigas. Entón, nada, forma parte da letra dunha cantiga. De onde sacache desas fotos antigas? Como foi o proceso de recabar toda a información? Pois as fotos antigas saen de distintos lugares. Antes de facer o documental tivemos que facer un proceso de investigación no que pois acudimos a diversos medios, libros, plataformas, e falamos con distintas persoas. Entón, bueno, veñen de diversas fontes. Por exemplo, están as fotos que forman parte do Cancioneiro Popular Galego, que son todas as fotos nas que sai Dorocé Xúbar e o resto de señoras cantareiras, pero tamén están as fotos familiares de Richi Casás, están as fotos da agrupación folclórica A Turuxo da Coruña, veñen de distintos sitios. E como foi o proceso de recabar toda a información? Bueno, pois foi moi bonita, a verdade, porque toda a xente contestou super ben, non houbo maiores problemas. Igual hai outro tipo de documentales que como máis complicado chegar a estas fotos, a estes arquivos, pero isto como é algo que está tan presente no noso día a día, pois foi un proceso moi bonito. Canto tempo vos levou facer o documental? Que foi o máis difícil? Vale, o documental levounos facelo un total de 5 ou 6 meses, aproximadamente. Comezámolo en outubro e rematámolo en marzo, abril. E o máis difícil, eu penso que o máis difícil de calquera documental sempre é como ese momento no que tes moitísima información e non sabes como organizala. Pois penso que eso foi o máis difícil, porque ao final son 3 capítulos moi curtiños cada un deles e este tema é super amplo e ao final para organizar toda a información e decidir que sai nun documental e que non, tes que deixar moitas outras cousas de lado. Entón, eu creo que o máis difícil sempre é dicir, pois, lamentablemente, isto non pode entrar no documental, aínda que me encantaría, así que iso é o máis difícil, decidir que entra e que non. Como fixeron as cantareiras para xuntarse? Bueno, as cantareiras xuntábanse en calqueira lugar. Claro, estamos falando das cantareiras que aparecen no documental. Son cantareiras que agora son ou moi maiores ou que incluso xa morreron. Estamos falando de cantareiras que naceron a inicio do século pasado. Entón, neses tempos non era como agora, que igual pois para xuntarte mandas un WhatsApp e xa te xuntas coas túas amigas. Neses tempos non era así. Entón, xuntábanse en todos os espazos que había na aldea, nas casas, nos traballos. Entón, coincidían, habitaban os mesmos lugares e así era como se xuntaban. Xa se coñecían? Supoño que hai casos que sí,
e casos que non. Por exemplo, falando do primeiro capítulo, falando das cantareiras das letras galegas, Rosa e Adolfina son primas, eran familia, entón xa se coñecían, pero entendo que hai outras moitas que non se coñecían e que se foron coñecendo. Había alguna que non fora galega? Isto non o sei dicir exactamente, todas eran galegas, o que sí que podo dicir é que seguramente algunha emigraran en algún momento da súa vida a fora de Galicia. Pero bueno, polo xeral diría que sí, que todas eran galegas. Canta xente máis ou menos que non se ve no documental participou na súa elaboración? Bueno, moitísima xente. Porque, bueno, como xa dixen, todo o proxecto de elaboración detrás dun documental hai moitísimas persoas que non se ven. De feito, sempre ao final de cada documental hai unha cousa que se chaman os créditos, que non sei se sabedes o que é, que cando termina un documental ou unha película aparecen como os nomes de todas as persoas que participan. Bueno, pois non hai máis que ir aos créditos dun documental para ver cantísimas persoas participaron. Entón, claro, persoas que non se vexan no documental que participaron, todo o equipo de grabación, todo o equipo de edición, as persoas que non son entrevistadas, pero que sí entrevistamos fora de cámara, porque hai moitísimas persoas que entrevistamos, pero non gravamos, pero que igualmente esas entrevistas son necesarias para recabar a información. Os lugares que aparecen, as persoas coas que hai que falar para ir a eses lugares. Hai moitísimas persoas detrás do documental. Cal foi o episodio máis complexo de realizar e por qué? Vale. O episodio máis complexo de realizar foi o terceiro capítulo, que é o adicado a Eva Castiñeira, porque sobre Eva Castiñeira non había moitísima información. Por exemplo, tanto de Rosa e Adolfina como das pandereteiras de Mens, elas saen no Cancioneiro Popular Galego, foron recollidas por Doroce Xúbar, hai como moitísima información sobre elas. En cambio, de Eva Castiñeira tiñamos moi pouca información. E por eso, de feito, decidimos facer isto que fixemos, de ir a un colexio, facer un obradoiro, porque precisábamos como buscar novas formas que non foran entrevistas, porque non tiñamos tantas persoas as que entrevistar, e houbo que buscar así un método distinto. Entón, bueno, sen dúbida, o máis complexo foi o terceiro por este motivo. Por que crees que mereceu a pena gravar e sacar adiante este proxecto? Bueno, primeiro de todo, porque é moi necesario darlle voz a todas estas mulleres, que son mulleres maravillosas e que están, pois que forman parte da nosa historia, das nosas familias, das nosas casas, e lamentablemente non tiveron a oportunidade ao longo das súas vidas de poder sair en sitios como este documental. Entón, por un lado, está como esta cuestión de poderlle dar voz a persoas que non a tiñan ou que non tiveron a oportunidade de telo. E despois, pois, porque, bueno, penso que é algo que nos apela a todos e a todas, que todos e todas en algún momento das nosas vidas cantamos ou en algún momento das nosas vidas nos cantaron, e penso que é moi bonito poder ter un documental no que coñecer de onde veñen todas estas cantigas. Para nós é importante coñecer máis sobre a nosa tradición musical e cultural. Sabes por que este ano se adica ás cantareiras o Día das Letras Galegas? Que sentiches cando te enteraches? Bueno, eu penso que se lle adica porque estamos moi acostumados e acostumadas a que as letras galegas se lle adiquen a escritores ou escritoras, e iso está xenial e precisamos coñecer os nosos escritores e escritoras, pero tamén temos que entender que a literatura ás veces non somente forman parte dos libros, sino que a música, as letras da música tamén é literatura.
E ademais eu penso que a literatura galega ten un forte componente de oralidade. Non sei se diches xa no colexio o tema dos trovadores e todas estas cousas, se non oíxe xa o daredes en algún momento das vosas vidas, pero bueno, ides ver que o que é a transmisión de boca a boca, non escrito, sino como de falar e de cantar, é algo moi importante na nosa historia e era necesario poñer o foco niso e entender que literatura tamén é esta. E logo outra pregunta era que sentín cando me enterei. Bueno, pois puxeme super contenta, porque pareceme super bonito que se lle dedique o día ás cantareiras, fíxame moitísima ilusión e bueno, e sigo ilusionada, sígueme facendo ilusión e entón iso, sentín moitísima ilusión. Por que é importante para ti fomentar o uso da lingua galega? Bueno, é importante fomentar o uso da lingua galega porque unha lingua, se non se usa, pérdese. Entón, para que a lingua siga viva e se siga usando e sigamos falando galego, hai que usala. E de feito, fai uns meses, saíron uns datos que dicían que Galiza foi perdendo persoas galegofalantes e non podemos permitir que iso ocurra. Entón, é super importante difundir e fomentar o uso da lingua galega porque senón, pois non existe a lingua. Crees que as novas xeracións podemos resucitar a lingua galega e as nosas tradicións? Como? Bueno, pois por supuestísimo que sí, e de feito é o que tedes que facer, porque nisto que falábamos de transmitir as cousas, da oralidade, é como unha cuestión que pasa do pasado ao presente, pero se non hai futuro, non sirve de nada esa transmisión. Entón, vos agora mesmo sodes o futuro desta transmisión e entón sí que, por suposto, que podes resucitar a lingua e tedes que facelo. E como? Pois falando galego, escoitando música en galego, acudindo a este tipo de actividades no voso colexio, pero tamén fora do colexio, outras actividades que haxa, nas vosas aldeas, nos vosos barrios, lendo en galego, iso é moi importante, que hai un montón de literatura actual en galego e iso pois tamén se pode facer vendo películas en galego, bueno, así, sí, nós precisamos das novas xeracións para que isto se manteña. Que foi o que máis te sorprendeu que te contaron as cantareiras? A ver, que foi o que máis me sorprendeu? Agora mesmo non se me ocorre nada así para contestar. Creo que unha das cousas que máis sorprende pois o que falábamos antes de como se xuntaban ou como se coñecían, como entender que elas accederon a esta música non do mesmo xeito do que accedemos nós, porque nós, por exemplo, agora temos YouTube, temos Spotify, antes tiñamos discos, como que coñecimos a música así, pero estas mulleres non a coñeceron desta forma. Elas aprenderon da música a raíz de escoitalo. Entón penso que o que máis me sorprende é imaxinalas como eran as súas vidas antes e como fixeron para aprender todo isto. Que aprendiches? Pois aprendín moitísimas cousas. Aprendín, por exemplo, o que é unha cantiga, que eu antes sabía, pero non o sabía como o sei agora, e de onde proveñen, porque, por exemplo, no noso imaginario, no noso día a día, moitas veces escoitamos cancións, pois, por exemplo, de Mondra, que aparece no capítulo, que é un rapaz novo que fai música. Escoitamos a súa música, e moitas veces as letras que el usa proveñen destas cantareiras, e eu non tiña nin idea. Hai como un montón de frases e de letras que nos coñecemos porque as escoitamos de outros artistas, pero non sabemos que proveñen de aquí. Que é a xeración túnel e que crees que cambiou máis ata a xeración actual?
Vale, a xeración túnel é un concepto que usa Richie Casas no seu libro Fuliada na Vila e que nos explica no documental para falar sobre esta xeración que naceu nos anos 80, 90 e que son fillos destas señoras que vivían no mundo rural, que falaban galego, que se dedicaban ás labores da terra e que, pois, por motivos da evolución da historia tiveron que ir ás cidades ou os seus fillos tiveron que ir ás cidades e entón perderon como todas esas tradicións. Pasaron de vivir na aldea a vivir na cidade e claro, é todo moi distinto na cidade, os ritmos son distintos, os traballos son distintos e a lingua é distinta tamén porque por norma xeral nas cidades falase castelán e nas aldeas falase galego. Entón, xeración túnel é esta xeración que deixou de aprender todas estas tradicións e que non lle inculcaron aos seus fillos estas tradicións. Entón, os fillos creceron sin unha transmisión directa dos seus pais, pero tiñan as súas avoas para aprender. Entón, conseguiron sair do túnel grazas ás avoas. E claro, que cambiou máis ata a xeración actual? Pois estas persoas, esta xeración, que son xeracións anteriores ás vosas, tiveron que buscar e que falar coas avoas, falar coa xente para ver como era a tradición, para ver como se falaba o galego. Pero vos non tedes que facer iso, porque agora mesmo pois, aprendedes galego no colexio, tedes un montón de acceso a cuestións culturais que estas persoas non tiñan acceso. Entón, bueno, sí que hai como unha evolución de partir da nada a agora ter moitísimas cousas ás que acceder. Pero igualmente iso non quere dicir que se teña que seguir traballando en mellorar esta situación. Pero bueno, grazas xustamente aos fillos da xeración túnel, nós hoxe en día temos todo o que temos agora ao noso alcance. Cal é o utensilio máis raro que viches utilizar como instrumento? Bueno, esta pregunta encántame, parece chulísima, non sei a que sei o que son, pero é unha pregunta super chula. E estiven pensando, e non sei moi ben que responder. Creo que o utensilio máis raro, polo menos o que máis me sorprendeu porque me gustou moito como sonaba, foi unha vez que fun a un museo que hai no Courel de instrumentos de raíz que se lle chaman, que son pois, claro, porque unha cousa tamén que non dixen antes destas señoras que aprendían na aldea era que moitas delas nin siquiera tiñan instrumentos, porque non había diñeiro para comprarse unha pandeireta, un pandeiro ou o que sexan, entón tiñan que facer música co que tiñan na casa. Entón, eu neste museo vin a un señor ensinarme como facían as lavandeiras que tocaban nestas táboas de madeira que usaban as lavandeiras para limpiar a roupa. Non sei se sabedes como son, pero son unhas táboas de madeira que teñen así como uns surcos. Pois as mulleres o que facían era colocarse dedais, os dedais de costureira, que son así como de metal, e cos dedais facían ruido na táboa de madeira. E sonaba increíble. E claro, era un instrumento que usaban as lavandeiras e elas usaban os seus dedais porque eran costureiras tamén, porque, bueno, sempre hai dedais na casa. E con eses utensilios conseguían facer un instrumento que sonaba increíble. Que se sinte recuperar unha cantiga? Pois moitísima ilusión e moitísima emoción, porque claro, entendo que esta pregunta é pensando nisto que falamos no primeiro capítulo das recollidas, non? Das persoas que van polas aldeas preguntando e vendo a ver que se cantaba cando eran nenos e cando eran mozos e mozas. Entón, claro, é super ilusionante porque é descubrir un coñecemento novo e é descubrilo da man de persoas que igual normalmente non teñen a oportunidade de ensinalo, porque ao final as nosas avoas cantan nas casas,
pero non lle cantan a máis persoas. Entón, o feito de recuperar esas cancións é sacar estas cantigas da casa e poder darllas ao resto de xente, e iso é unha cuestión moi ilusionante. Por que crees que se foron perdendo? Hai moitísimos motivos polos que se foron perdendo. Primeiro de todo é porque pois xustamente esta xeración túnel da que falamos, das persoas que se foron á cidade e que comezaron a rexeitar un pouco desta tradición. Entón, por un lado, houbo como un rexeitamento e a xente deixou de interesarse por esta música, pero logo tamén houbo como unha cuestión de os cambios de ritmos e de hábitos de vida, de que os traballos cambiaron, as cidades cambiaron, chegaron novas músicas, chegou, pois o que vos dicía antes, Spotify, YouTube, como que antes soamente existía a música que se escoitaba na casa, pero de repente chegou a música de todo o resto do mundo e era tanta música que tiñamos que era moi difícil de xestionar, poñer soamente o foco nun tipo de música. Entón, hai moitos motivos polos que se foron perdendo, pero basicamente hai esas dúas cuestións. Por un lado, un rexeitamento á tradición e á lingua galega que agora, pois, grazas a Deus, estamos intentando recuperar e cambiar, e por outro lado, os cambios de vida, que a vida pois sigue adiante e todo cambia e bueno, nesta evolución vanse perdendo cousas. Crees que a música tradicional debería estar máis recoñecida? Sí, totalmente. Pero bueno, agora mesmo estamos nun moi bo momento. Eu penso que agora mesmo a música tradicional está recoñecida, hai que seguir cara adiante, evidentemente, porque pois unha vez que se consigue ese recoñecemento hai que loitar por traballalo e mantelo, pero bueno, por suposto que debería estar máis recoñecida, sí. Que grupos ou cantantes actuais crees que traballan por este recoñecemento? Hai moitísimos grupos actuais que traballan por este recoñecemento. A min gustame moitísimo Mondra, Camaño e Ameixeiras, as Tanxugueiras, que foron un pouco así desta remesa nova, foron un pouco as pioneiras, digamos. Fillas de Casandra, de Ninjures, Alana, que a min Alana encántame, Bayuca. Bueno, hai moitísimos grupos e proxectos musicais que están agora traballando por recuperar esta tradición. E estes son como os actuais, pero logo hai moitos outros cantantes que xa o fixeron nos anos 80 e 90 que siguen en activo, pois como poden ser Fuxan os Ventos, Mercedes Peón, Xavier Díaz, Leilía. Bueno, hai, se queredes escoitar música, hai moitísimo onde tirar. Tamén temos algunhas preguntas sobre ti. Vale. Ti tocas algún instrumento ou cantas? Sabes cantar cantigas? Sei, dende fai moi pouco. Apunteime o ano pasado a pandeireta. Entón, son moi nova nisto das cantigas, pero sí, sei tocar a pandeireta, canto algunhas cantigas e estou aprendendo a tocar o pandeiro. E bueno, cando era máis pequena, cando tiña a vosa idade, iba a piano e a saxofón, pero bueno, de instrumentos tradicionais sei tocar a pandeireta dende o ano pasado. Cando eras nena, gustaba a cultura galega? Non era que me gustara ou non me gustara, é que non era moi consciente do que era a cultura galega, a verdade. Porque, bueno, sí que tiven oportunidades e actividades chulas no colexio e donde son eu, que é de Ribadeo, pero non estaba igual tan presente como está agora. Entón, non era... Ui, perdón. Perdón. Entón, non era moi consciente de que isto existía. En que consiste o teu traballo? Como é o teu día a día? O meu traballo consiste en ser redactora e guionista dunha produtora audiovisual que se chama Mírame Mira e que estamos en Santiago de Compostela, ali onde vivo, e nada, temos unha oficina
moi pequeniña, agora mesmo somos 5 persoas traballando na oficina. Entón, o meu día a día é chegar, falar cos meus compañeiros, ver que tarefas pendentes hai, ver que podemos facer e, pois, sobre todo, o que fago é buscar información e escribir guións e preguntas para entrevistas que máis tarde vou a gravar cos meus compañeiros e compañeiras. Pero eso, o meu día a día é estar nunha oficina cun ordenador e cando hai que sair a facer entrevistas, pois collemos o coche e viaxamos e imos a facelas, pero iso. Sempre quixeches dedicarte a isto? Sempre quixen ser periodista, xornalista, dende moi nova, pero a verdade é que non sabía que o podía facer no sector audiovisual. Iso foi algo que chegou a min fai relativamente pouco. Entón, bueno, sempre tiven como moitísima curiosidade por investigar, falar con xente, facer entrevistas, iso sempre me gustou moitísimo, pero non sabía, cando estudei a carreira que estudei, que é xornalismo, non sabía que podía acabar traballando nunha produtora audiovisual. Que foi o que máis che ilusionou de traballar neste documental? Pois o que máis me ilusionou foi coñecer a toda a xente que coñecín, que foi moitísima. Lévome amigos e amigas deste documental e poder coñecer as señoras, poder coñecer máis sobre a nosa historia, ter todo este coñecemento en min e sobre todo o que falaba antes, de poder dar a oportunidade de dar a coñecer toda esta herdanza musical, cultural e histórica que é moitísima e pois ilusioname moitísimo que exista este documental e que poida servir para dar a coñecer. Alguén da tua familia é cantareira ou adicase de algún xeito a algo parecido? Na miña familia non, porque ademais a miña familia non é galega, é asturiana, que tamén hai folclore en Asturias. Claro, isto antes, algo que non contestei antes, que o pensei, cando preguntache de si todas eran galegas, estas en concreto sí que son galegas, pero hai música tradicional ao longo de todo o territorio. Hai música tradicional asturiana, música tradicional leonesa, música tradicional andaluza, bueno, como que cada territorio ten o seu e son moi distintas, cada música tradicional é distinta á anterior, pero bueno, todas comparten tamén cousas en común. Entón, non, na miña familia non hai cantareiras galegas porque a miña familia é asturiana, pero bueno, as miñas avoas sí que cantaban, como supoño que nos cantarán a todos e a todas, pero non hai instrumentos nin nada. E ademais, bueno, as miñas avoas xa non viven, entón nunca puiden preguntarlles que cantaban ou como cantaban. Que iso tamén é algo que vos animo a investigar nas vosas familias, que encanta e se vos poden ensinar todo isto, porque, bueno, é moi importante poder falar coas familias e aprender estas cousas. Que sentimentos che provocan ver as avoas cantar as cantigas que cantaban de xóvenes? Pois é super emocionante, é moi bonito, porque pensade que esas mulleres están cantando cancións que igual aprenderon cando tiñan a vosa idade e recordan perfectamente as letras, as melodías, porque é algo que nunca deixaron de facer ou que se en algún momento da súa vida deixaron de facelo, quédase como plasmado na memoria. Entón é moi emocionante velas entre elas falar e cantar, porque vas vendo como van recordando e é moi emocionante, é moi emocionante. Cal é a túa cantiga favorita? Por que? Pois mira, vou dicir, a miña cantiga favorita é a Xota de Caroi, que bueno, é unha que a melodía di así: baila ti, miña nena, baila que non hai ponen area. Non sei se a coñecedes, esa é a melodía, e é a miña favorita porque foi a primeira cantiga que aprendín a tocar a pandeireta. Entón, gardolle moitísimo cariño. Por último, temos unha pregunta que facemos a todos os nosos convidados. Gústanche os pementos de Padrón? Encántanme os pementos de Padrón, gústanme moitísimo e ademais é moi boa pregunta porque estamos en temporada de pimentos de Padrón
Así que animo a todo o mundo a comer pementos do Padrón porque están boísimos. Moitas grazas por todo, Alba, por vir hoxe e contarnos tantas cousas. Moitas grazas a vos.